Muy buena tarde, estamos otra vez de directos por aquí. Lamentablemente, aunque no pudimos hacer un directo a las 8:30 de la tarde, como siempre lo hacemos, porque, como bien sabéis, Instagram caeu, así que tenemos que hacer hoy, a las 2 de la tarde. Un millón de gracias tanto a Afra como a Rocío por cambiar ahora y bueno, asimilar a la situación. Nada, pues Afra, cuando quieras, imos. Comentar que bueno, hoy íbamos a entrevistar a dos personas, no una a una. Proyecto Infumable, un fanzine que bueno, recoge todo tipo de producciones. Buenas, Afra, ¿qué tal? Hola. De nuevo. Hola. Es una mierda. Bueno, aquí estamos, tampoco hay moito máis que facer. Xa, tamén é verdade. Bueno, uns traballamos telemáticamente máis ou menos. Non, si, eu Pero... tamén teño que facer cousas, pero non as fago. Pois a ver se hoxe arranca ben. Pois nada, tiño apuntada por aquí as preguntas que mandaron onte. Porque, bueno, como se borrou o tema esto de ahora que poñer as preguntas, sabes, que aparecen por aquí abaixo, pues he dicho así irritando. E nada, o que falamos antes, a primeira pregunta era por qué, sendo infumable, non está permitido fumar neste fanzine. A ver, eso, permitido está. O sea, si olés en exteriores, sí. No respetamos a lei antitabaco y no sé qué, etcétera. Y que é un pouco plaxio tamén, o sea, plaxio non, inspirado no libro, no título de Samuel de París, Inflamable, por unha confusión y ya está. En resumen. Preguntan por aquí, creo que voy a ir a preguntarvos tanto a ti como a Rocío a esas mismas preguntas porque creo que y de ser dos visiones también a lo mejor diferentes. Pero me preguntan por aquí, ¿cuál fue el momento más surrealista que viviste repartiendo o presentando algún fanzine? Bueno, repartindo, Rocío máis de repartir, eu son máis de enviar por correo, porque tamén hai un pouco de compostcentrismo, eu como non estudio nin vivo nin nada en Compostela, pois a mí eso. pero non sei, unha vez fomos presentar o fanzine en unhas xornadas. E claro, poñannos, espero que estas preguntas sexan facilitas, porque puxéronnos unhas preguntas, non salí, que tiña 18 anos ou así, yo allí en plan, non sei que está pasando, a xente super seria, que non somos así de jaja XD, a xente super seria, e eu. Cando o día anterior ou a semana anterior estivéramos nun sitio que se partían de risa con todo o que dicíamos, ya éramos aí un pouco bufones, entonces foi un momento non surrealista, pero incómodo. Logo, marchando, pues nos apelaron aí tal, bueno, nada, eso da igual, pero eso. Foi o momento máis que hago aquí. en plan, preguntas es que non sabíamos responder porque nunca nos nunca pensáramos nas respostas. Entonces, pois así. Un momento surrealista, non máis ben incómodo. Non se me ocurre outro, eh? O mellor. É como o rollo, é rollo puro millennial, en plan, a vosa xente, pois, que, bueno, nacemos, non casi millennial, pero cara máis case atrás. Porque, bueno, quen te escoite, haberá moita xente que se identifique na túa forma de falar, pero haberá outra xente que está perdidísima. Non sabe, hai termos que seguramente non saben nin a que veñen, por que dice esta chica esto... É que, claro, a min posme a falar diante dunha audiencia que non se identifica conmigo, pois cortocircuito, en plan, non podo, se digo, por exemplo, pásame falando cos meus pais, dime, pero isto que é, eu? A ver, que sou spoiler, eu? Que sou spoiler, sou spoiler. A mí que me cuentas. Cousas así, pero claro, é que non somos así, así. Infumable tamén un pouco somos nós, infumable.
Entonces non pode ser doutra. Non che podo explicar que é infumable sen recurrir a coña, a broma. Xa o nome é infumable, a ver, non te tomas moi en serio unha cousa que se chama infumable. Pues, dixen xo antes, a mí me parece super bo nome, pero un nome boísimo, ademais. Sí, é que nos imos así un pouco a ver que pasa. Eu, en xeral, falo personalmente, ando por aí coas miñas movidas a ver que pasa e a xente, pois, ás veces gustalle, entonces é como, pues moi bien, o sea, non é premeditado, quero dicir, puxemos infumable como lle podíamos poñer patacas. Chamalle, que sei, Leite Edicións ou algo. Leite Edicións tamén, xa non me acordo por que se nos ocurriu Leite Edicións. Ah, sí, sí, vale, sí, bueno, outra historia. iba a dicir que bueno, ti eres super coñecida no mundo do Gali Twitter, pero tamén por crear termos e buscar de novas acepcións a palabras que dices, oh, mama. Non sei se te pode considerarte como a persoa creadora do termo gallego. Con Y. Es que hai dúas variantes. Claro, claro. Son equipo Y, que carga máis ironía, en plan, porque claro, non existira o Y no galego, pois é como... Entonces eso. A ver, eu son máis de creadora de mierda con Y. Pero non o sei. O mellor collino de algún sitio, xa non me acordo. O sea, é o que me pasa con todo. Cando escribo algo, digo, esto xa o escribiría alguén antes. Entonces, porque eu como te coñezo, sei anécdotas túas, e podo xa preguntar. O tema este de ti foras a creadora tamén do estado un mítico, California, para... Sí. California. Pero ti eres Gali que? Gali hostias. O tema é que ti querías facer camisolas, pero creo que non te deixaron. No, Effective Wonder. Guai, por qué? Pois eu estaba... empecé cunha campaña de Gali hostias, e ese California por debaixo. Entonces, achei, o sea, para identificar, porque o mellor había xente que non o asociaba a California, entonces dixo, va, pois deixo California. Que pasa? Que fixen unha campaña de preventa de camisetas, para yo desentenderme, non ter que ir a ningún sitio a facelas nin nada, sabes? O sea, era unha broma. Cando un día antes de cerrar a campaña, cando xa tiña máis das que necesitaba para facelas, chegame unha mensaxe a Instagram de California dicíndome que é marca registrada e que non as produza, porque, claro, é marca registrada. Me vas a tener un problema, chica. Que pasa? Que non, que che dirían eso, non? De ollo, que chamamos claro. Abogado. Claro, entonces tiven que contactar cos pavos das camisetas e o pavo, pero pregúntales, se é marca registrada, non me van deixar, chico. Total, que logo me dijeron amablemente que a ver si colaborábamos en alguna idea y no sé qué. Vale. Estaba buscando por aquí a camisola, pero no la topo. Jolín, cago en la masa. Bueno, da igual. Estaba buscando una tableta, se te topaba para poder mostrar que a xente vira o diseño original. Pero bueno, si entran no teu perfil poden atopar seguro. Sí, sí, sí. Ahí sigue estando. A mí que no me tolen. Preguntan por aquí, ¿cal é o vosso proceso creativo? O noso proceso creativo é dicir... que me espero calquera cousa. No, a ver, o noso proceso creativo é dicir, buah, ese facemos outro infumable. E o Orballo normalmente dime, buah, sí, tía, non sé qué. Entonces, pois, poñamos en internet, vamos facer outro infumable, mandadenos cousas, a xente mandanos cousas, e últimamente, pois, buscamos ilustradores para esas cousas. E logo facemos a entrevista, cando xa está casi acabado, e ya está, e a la copistería. Ese é o nosso proceso creativo. Chegoume unha queixa vos, bueno, para vos, que non publicades todas as fotos que vos mandan, incluso fotos chulas, fotos con boa calidade, non as publicades.
Como que non as publicamos. Bueno, por lo menos unha. Dunha persoa de Trazo que vos mandou unha foto. Non chegou a estar publicada. Non sei, Orballo, mellor quero explicarlo despois. Orballo acórdase máis destas cousas, Eu son un desastre. Hai xente, mira, xa se están rindo, é dicir, saben de que vai o tema. Eles xa explicarán despois. Non estou enterando de nada, por favor. Despois, cando vexas o directo de... No, Orballo que conteste, que eu non me acordo destas cousas. Preguntan por aquí tamén, segundo test, que tipo de poeta sodes? Non sei se fixetes algún día un test para saber que tipo... No último fanzine, pois empezamos a facer así test e tal, e temos pensado facer outro test para o seguinte, porque co rollo este da entrevista puxémonos creativas e imos empezar a traballar no número 7. E nada, pois fixemos un test e faremos máis test, pero teremos que facer sobre outra temática, non imos a tirar aquí seguido da poesía. Xa aburre, hombre. Preguntan tamén, claro, que como teño as preguntas cortadas, non vexo... Pregunta tamén por aquí, falando xa tamén do que vos mandan, que facedes selección de material ou no infumable que entra? Se seleccionades, se botades cousas fora, que todo vai para dentro... A ver, normalmente o que viñamos facendo era meter todo e ya está. O sea, ainda que a nos non nos gustara, que normalmente nos gusta todo, somos unas personas con un criterio super... super aberto. Pero o que pasou no último é que queríamos facelo mellor con... máis conciso, porque o anterior quedáranos aí un tochaco. Entonces, pois seleccionamos máis ou menos así o show. Po seguinte, pois recolleremos as cousas que nos quedou do anterior e meterémolas tamén. Uh-huh. O sea, va todo. Menos a foto. Como pode a xente, non, porque a mellor hai xente por aquí que nos está vendo, que lle mola escribir tamén como a vos, como pode contactar con vos para... que algunha obra súa este no infumable 5? Pois, normalmente, bueno, escríbenos a nosas redes e así, pero o mellor, porque somos moi desastre, moi despistadas, é esperar a que, digamos, ei, necesitamos textos ou necesitamos X, pois que nos los manden ou que falen connosco para ver que queremos e así. E dixeron algo dunha foto, pero non me dá tempo a ler e falar ao tempo porque... teño un cerebro un pouco frito. Pregunta tamén por aquí, como maquetades? Como maquetamos? Pois no ordenador. Pois é normal, ni Adobe Illustrator, ni nada. Ah, bueno, sí, bueno, vale, ok. Mira, hasta ahora maquetábamos nun programa que se chama Scribus, pero é unha porquería. Entonces, como empecé un ciclo, pasaronme os programas de Adobe, os de Stranges, e agora nos pasamos al InDesign. No, sí, InDesign. Ah, sí, pues es que para eso va a maquetar libros, está moi guapo, sí. Claro, sí, ten moita diferencia. Cando será o seguinte infumable? Despois da cuarentena xa estará polas rúas... Quieto. Nos imos con toda a calma do mundo. O que máis me gusta de Infumable é que imos, bueno, con unha parsimonia, me encanta. O sea, empezamos agora, vou empezar a mirar os textos que temos de antes, se os encontro no mail, porque xa che digo, somos un desastre, e ya vamos viendo, ya... con calma, o sea, tendes moito Infumable na web para ir mirando, a mí non me... Podéis poner en la web el coronavirus, que no nos deja el coronavirus. Claro, es eso. También preguntan persona o personas que más vos flipó que vos seguiran. No sé si en las redes o que vos mandaran algo o porque se corta pregunta. Es que esto é máis de Orballo, de fixarse que nos sigue, porque eu son unha empolada. Entonces dinos, buah, empezou a seguir non sei quen, eu. Wow. E así, pero non sei. Non sei, a verdade.
¿Me podrías decir algunos nombres que publicaran Infumable antes de ser muy conocidos? Gente que a lo mejor petara. Pois non me lembro, pero pode ser que alguén que estivera en Infumable logo sacara algunha plaqueta, que o que saca a xente ahora, por non chamalo fanzine, pero non se me ocurre ninguén. Nombres e cosas por rayo, que tampouco tal, pero bueno. Por exemplo, Afratorrado. Non, personalmente non é das miñas poetas favoritas, pero bueno. De aquí presente tamén estaría curioso ver a persoa máis random que mercaron Infumable, que vos fora a mercar o fanzine e a what the fuck, man. Pois alguén así que a que admiráramos así un pouco ou así, sí que non se me ocurre, eu teño sensacións, pero non tengo nombres para esta respuesta. Pero sí que ás veces nos ven alguén dicindo, ai, sodes as de Infumable, non sei que, nos... Wow. ¿Y cómo te sientes? Pois digo... No que... Estoy moviendo, moviendo así. Gracias. No quería que esta situación fuese de esta manera, pero gracias. Sé que eu son unha persoa moi tímida, entonces é como distancia de seguridade. Aínda non sabemos que é o coronavirus, pero distancia de seguridade, por favor. Pero sí. Sí, dime, No, que son moi de facer. Y ya está. Esa es mi si reacción. as personas que nos están vendo te vexen algún día pola rúa e te queiran saudar, pois intentar buscar unha situación na que poder conversar. Sí, Perdón, tenes fanzine, o... en concertos no, por favor, porque non escoito nada, e entonces estou en plan, sí, pero probablemente non saiba o que estás dicindo, entonces é tontería, e logo sinto-me parva, en plan, joa, esta persona veo aquí con toda a buena intención del mundo, ou eso sí, seguirme a sitios, e que xa me pasou dun tipo que casi me sigue ao meu piso e díxome, tú eres paleo, sí soy, pero por Bien, favor... bien. Pero en plan miedo o en plan super fan. En plan, como que quería dicirme algo, pero non foi capaz. Entonces eu iba andando tranquilita por la calle, casi chegando ao meu piso, e dime, tú tienes Pepa Tixolo en Twitter, Pepa Tixolo, podedesme seguir. Eu, sí, ah, eu son non sei que, chao, eu, chao. Non sei. Bien, por favor. No, e logo por aplicacións así de ligoteo e non sei que, dicirme, tú eres la de Infumable, non sei que, eu. Tamén hai mandan preguntas, pero tamén mandan afirmacións como a ver se está aquí. Como podedes facer cousas tan guais? É unha Pois afirmación. el secreto é facer cosas. Por ensaio e error, o mellor se eche algo ben. E o mellor non. O sea... Bueno, que todo o mundo que queira, o sea, alguén ten cousas na cabeza que queira facer. Perdón, perdón. Aí póñenme que uso o Tinder. Ya non uso el Tinder, hombre. Ya non uso el Tinder. Non uso el Tinder. Abriertes en mostrar perfil, tens que quitalo. No, no, yo estoy borrada ahí de todo, estoy borrada de esas cosas, hombre. Bueno, sí, continuemos. Bueno, para a xente que nos está seguindo, se estás buscando en Tinder, non estás xa fora destas aplicacións. Xa es. Pregunta por aquí se hai algún fanzine que vos influenciara especialmente. A ver, influenciarme para as mías movidas, sí, pero para Infumable... Eu cando empecé a facer Infumable non tiña, o sea, non tiña nin idea de fanzines. En plan, sí que despois, pois, viñeron chegando cousas a min que sí que puideronme influenciar, pero non conscientemente. Sí, a xente agora cometeches un erro moi grande, que agora a xente non máis está falando do Tinder. van a estar aí. Parecen ambas moi naturais na escrita. É algo vocacional? ¿Cómo? ¿Cómo?
que preguntan, que parece que son muy naturales a la hora de escribir, es algo ocasional que vos venden de novas. Bueno, obviamente supoño que lle farás esta pregunta a Orballo tamén. Pois eu sí que escribo de sempre o que sexa, o sea, cambiando a narrativa, poesía o que me veña, pero claro que desde sempre. O sea, quero dicir, escribir desta maneira, penso que sí que ten que ser vocacional. Quero dicir, porque se non quixera escribir, se non me gustara, pois non fare, non escribiría. Porque desto non vou vivir, así que teño que gustar. Bueno, o gañar que consiguiéramos que, pues eso, as creadoras de literatura galega pudieran vivir solo de publicar. A ver, como idea está muy bien. Yo te apoyo, pero es complicado. Más siendo un poco punky, es un poco punky y ya, ala. Comulgas con que hay mal imos, ¿no? Puede ser, ni confirmo ni desmiento. A xente que non vos coñece, claro, non sabe que vos tamén facedes recitais en público, onde cun micro aberto onde a xente pode participar se quere. Como organizades iso? Como anunciades para que a xente que lle guste poida tamén apuntarse? Bueno, eso máis de Leite Edicións. Facémolos por Navidad, basicamente. Por Nadal, pois... Creo, non? Non sei. Sí. a veces poñemos micro aberto, pero puxémolo solo o primeiro ano. Porque a xente... ninguén fixo caso, sabes? Dixen, micro abierto. Ninguén se subeu a recitar e dixen, bueno, pois este año tampouco. Y ya está, o sea. Hubo gente que fue allí espontánea también a participar. Es que me acuerdo de ir a un bozo. Estamos No hablando de sé, cosas diferentes. puede ser, puede ser. Puede ser. Es que, claro, eu vou cando estou por alá, pero... Estamos los dos en plan. Sí, o sea, ¿de qué estás hablando tú? Era o deleite, digo, fallo, pues sí, eso, Vale. era o deleite. Non había espontáneo. ¿Cómo é iso de levar varios proxectos a ver? ¿Non che tolea a cabeza? ¿Lévalo ben? Sí, hai veces que digo, mira, chao, chao, os dejo a todos aquí, me voy, hasta luego. Pero gústame moito, entonces, pois, gústame moito máis que nada o estar no medio de cousas e enterarme de cotilleos e estas cousas, o sea, quiero dicir, e Cotilleo logo, literal, pois, cotilleo, sí. claro, hombre, eu estou esperando a que alguén se lle dea esta cuarentena por facer un sálvame literario, porque non será por cotilleos. Qué guay. Pero claro, sí que a veces, por exemplo, cando se acerca un recital ou así, sí que estou máis estresada, en plan, bueno, chao, me voy a tomar unas vacaciones, pero no puedo. Soy adicta a la autoedición. Preguntan para ti, ¿cómo levas o cómo conseguiste aguantar a Rocío durante tantos años? Rocío, bueno, Rocío es una fantasía, por favor. Rocío es una fantasía de persona. A ver quién di algo malo de ella, que me entere eu, porque me salto la cuarentena, voy a tu casa, ¿eh? Rocío es maravillosa. ¿Cómo vos coñecestes? Creo, porque esto mellor coñecímonos en 2014 o así. Xa ves que non me acordo nin dos recitais que fajo para acordarme de cando coñecín a Rocío. Pois creo que foi por Twitter, creo. Creo. ¿Alguien no conoció a Rocío por Twitter? Vaya. Es que creo que comparto también o mismo método. Yo a Rocío me decían por Twitter y después nunha mani con son de Galiza. Eu logo en persoa creo que viñera él a Vila García. En plan, despois de falar moitísimo, viñera a Vila García fora cando empezáramos a facer o infumable. No, o sea, a pensar en facer algo. Bueno, non me acuerdo. Non me acuerdo. Ou iría eu, que son moi de ir a sitios. Non sei.
Son muy de ir al sitio. Sí, como, tío, pan y da. Ay. Pues nada, pero muchísimas gracias eso, por prestarte a falar y bueno, contarnos estas experiencias tuas como creadora de contido en galego, de poeta, de pues hacer posible Infumable. Y bueno, alegrarnos moitas veces o día por Twitter, que a verdade é que está guai ler cousas agradables e chistosas no timeline de Twitter. Vale. Gracias. O sea, gracias por invitarnos aquí e esas cousas. Eu estaba nerviosísima con esta movida, Porque nunca falei así de largo e tendido, entonces pues estaba un pouco nerviosa, pero bueno. Bueno, espero que fagas esto sexa o primeiro directo que fagas, xa moitos directos teus, porque che pega facer directos, Sí, pero dame, teño lle medo ao fracaso. E ademais, quen sabe cando se me van a acabar os gigas que me deu a miña maravillosa compañía móvil? Quen sabe? Ah? A saber que tú dura a cuarentena. Pois, a ver, que vai acabando. Pois nada, moitas grazas. Agora imos con Rocío e seguimos falando de Infumable. Eu doulle aquí a cruz e ya me voy, ¿no? É como cando estás nun plató de televisión. Mira, me levanto ya. Mira, o... Mira, oyes. Bueno, chao, gracias. Bueno, moitas grazas, un bicazo. A ti. Pois agora imos a conectar con... Rocío, alias, bueno, Alcume Orballo, manda una petición, porfa, y así se ha tengado directamente a directo. Hola, Rocío, ¿estás nos escuchando? Nada, también decir una cosa, que insistironme muchísimo y pedironme que repitiera camisola do Suevia. Nada, por insistencia repito camisola do Suevia, pasaré a cobrar a comisión por la sentalla do Pichel por fer aquesta promoción. Nada, que o que estou intentando é cada entrevista ter unha camisola diferente. O problema é que se me están acabando as camisolas, eu vou empezar a andar con xa con básicas. Boas. Hola. Hola. ¿Qué tal? Hola. Hay como... Escoítome. Vale, que hay aquí gente. Ah, vale. Aquí hay gente. Sí, vivo con gente. Vale, creo. Voy a quitar las gafas porque me están refrescando. Eco. Hola. Era una broma. No, aquí sí. Ay, pues no sé. Sí, a mí sí, no me gusta. Espera. O volumen de tu móvil. Ou, que podemos hacer es que tires puentes por otro móvil. Es... Escoítasme. Sí. Vale, pues ahora perfecto. Ah, vale. ¿Qué tal, Rocío? ¿Qué tal, Rocío? Ven. ¿Qué tal? Vuelves a escoitar. Escoitase fatal. Ai, pues non sei de que. Non hai ningún móvil máis, non? Eu creo que... Rocío, eu creo que porque te has apoyado en algo. Que fai sí, como... Estaba pensando, igual é por eso. Porque cando levantas, escoitase perfectamente. Ahora escoitase. Eu escoito ben. Vale, entón xa sei o que era. Era o coso do cassette que estabas aguantando. Esos... ¿Qué tal levas últimamente? Ben, aquí non maturan moito, polo que veixo polos comentarios, pero ben. Non sabemos se vai con rollo negativo ou positivo. Non, teño aquí a persoa que puxo ao lado. Ah, vale. non sei se queres resolver esa dúbida que lle preguntei antes a Afra ou... Cal delas. Que quedaron varias. Por que non subides todo o que vos pasa?
Por que? Non publicades todos o que vos pasan. Bo. A ver, Martín, vouche falar directamente a ti. Eso foi un erro que tivemos. O sea, cando mandamos a foto que me pasara Martín a min e a mandei a Afra, perdeuse nos pola maquetación e non pudo incluirse nese número. Logo ofrecimos de deixala para outro número, pero non quixo. A mellor un día como portada dun infumable. Se nos volve a dar permisos. Pois se queres, pregúntese esas cuestións que dixen a Afra, que dixo, eso lo lleva a la Rocío. As persoas que máis vos flipou que vos seguiran. En redes. Bueno, claro. É que non vexo exactamente a pregunta completa, pero eu diría que sí. Non sei, sí, pero, por exemplo, hoxe empezamos a seguir Elena Ferro, e fíxome gracia, pero non diría que nadie en especial tampouco. Seguenos bastante peña que admiramos, entón é raro, pero sin máis. Creo. Eu creo que te estás falando ahora modesta, en plan. Súper modesta. Claro, pregunté yo antes a Afra también, pero sí, seguramente puedas saber. Nombres de personas que publicaran Infumable y después pues eso, o petaran un poco. É que eu creo que xa o petaban esas personas, non sei. Lembro que no primeiro número creo que hai algún poema de Antón antes de que publicara libros, de Antón Blanco. Non sei, tamén hai un de Dani Vilaverde, dos poetarras, pero xa, poetarras xa triunfaba. Non sei, son os que se me ocurren ahora, pero habrá mazo peña, supoño. Creo, mira, te vais a ser somos amigos, pero creo que nunca falamos disto. Ahora que me poño a pensar, nunca falamos sobre a túa parte de creadora, rollo introspectiva para dentro. De onde che sai a ti o de, pues eso, escribir, poñerte un día a escribir e unir os versos? De ser unha puñetera morriñenta e de ter unha manía tremenda de querer gardar a memoria de absolutamente todo, porque me dá moitísimo medo que se me olviden as cousas, entón, apuntos. Non sei se eso se pode considerar poesía ou que, pero apunto as cousas. É que é o que máis, do que todo apuntaste, é o que máis garda. Isto sí que non se me pode esquecer nunca. As cousas que me pasaron de pequena ou anécdotas que me pudiera contar meu pai, porque meu pai ten unha oralidade que flipas de Rianxo. E ten Insta, ten Insta. Que? Ten Instagram para facer un directo con él ou mellor. No, pregúntalle aí as miñas irmás que andan por aí, pero no. Pero bueno, que ten unha oralidade brutal e conta un montón de historias boísimas, entón justo me apuntalas e as da miña abuela, claro. Iso te iba a preguntar. Eu sei que ti tes un caderniño, unha libreta cativa, onde vas preguntando pues, frases, ditos, de tu aboa. Que nos dís deste caderno? É que teño, o sea, teño varios cadernos e non só apunto a miña aboa, apunto de todo Cristo. Así naceu Verbos da Xente, realmente. Uh-huh. Entón, non sei, é que é algo que realmente non sabría explicar ahora mismo. É simplemente que pareceme que hai moitísima sabiduría e moitísimo que aportar nas cousas que di a xente normalmente. Entón, que as hai que apuntar? Non sei se eso responde, porque me estou facendo un lío tremendo ahora mismo. Non, está ben. Bueno, recoller as reflexións que fai a xente, que moitas veces se perden no aire, é unha mágoa tamén, non? Sí, non sei, tamén é divertido para este a escoitar máis a xente cando vas pola calle. É divertido. Lembras alguna destas verbas da xente que digas wow, o sea, esta foi boa? Wow. Teño unha que pon por aquí Alex algo de Xurxo. Hai unha de fomos fai pouco de viaxe entón digo noso que se chama Xurxo. El tiña non prioridade e nós tiñamos prioridade. Entón, cando se dirixía a cola de
non prioritario, comentou algo así como: aquí empieza mi lucha de clases. E esa parte moi maravillosa. Logo, Antía, miña amiga Antía, unha crack facendo, bueno, soltando maravillas. E un día que estábamos discutindo, estábamos de viaxe no Porto, e discutíamos sobre que íamos beber para cear. Entón, tuvas unha discusión super absurda todas, e de repente Antía, indignadísima, dixo: cada unha que beba el alcohol que quiera, non hai que tener prejuicios. E calmouse. E a outra, que xa é máis eu, unhas señoras que estaban falando diante da porta dos meus tíos en Boiro, en Rebordelo, e estaban falando de alguén que morrer ou alguna cousa así, e de repente di a señora, toda afligida: o tempo pasa e non enreda con ninguén. E esa é a miña favorita, creo. ¡Oh! ¡É boísima! Sí. ¡Wow! Esto lembra-me moito a... as míticas imaxes de que son venen da Argentina, que non sei como se chama, páxinas, que van subindo... La gente anda dicendo, sí. Sí, que está en plan, niña de 14 años en la parada de un autobús. Sí, son moi boas. Cal foi un momento máis surrealista que viviste repartindo? É que antes acordeime nun festival... Lembro, ademais estabas ti por ali, non sei onde estabas, pero estabas. Igual estaba... estaba con Paula, que está por aquí tamén. E de repente, ese día, lembro que acabamos de sacar o número 1, entón leva un montón de infumables. E vendimos como os 50 que levábamos na mochila a todos. E lembro venderlle un a un rapaz que coñecimos, que era non sei de que parte de España, non lembro. E de repente, bueno, comprou o fanzine, estou falando con nós, Paula e eu falando en galego, claro, e de repente o rapaz pirouse e volveu a cabo uns minutos e empezou a chamarme maleducada e cousas polo estilo. Eu sorprendi en plan: como, perdón? Eres unha maleducada porque me hablas en galego, yo non sei de aquí. E que le decía eu: home, perdoa, estou falando no meu idioma, en ningún momento dixetes que non me entendías, non entendo esta situación. E bueno, o tío marchou, bueno, de super malas maneiras, non les vou flipando, en plan. E ao final resulta que só comprar o fanzine porque pretendía ligar, pero como pasamos del, pois debeu ya angustiar o pobre chaval, non sei. Madre mía. Bueno. Ah, e ese mesmo día vendín, acórdame vender un a quen foi? A Dani, está por ali Dani outra vez, de Poetarras, dios mío, vai salir todas as anécdotas, discutindo con alguén de Ataques Campe na porta dun bar, que xa non existe, o Ateneo, sobre si era mellor a canción de Malandrómeda, a original, a de Festa Malandrómica, ou a versión que tiñan eles. Entón, nese momento, aparecimos Paula e eu outra vez para intentar venderlle un fanzine a alguén máis que está por ali, que xa non lo comprara. Entón foi como: Orballo, xa te compramos o puñetero fanzine, estamos aquí hablando de cosas importantes. E esa fora graciosa tamén. Eu gostaríame preguntar a xente que nos está seguindo agora, que eu que falamos antes, me preguntei ya como vos coñecerades, e dixo por Twitter. Sí. Eu pregunto ya a xente, non te pregunto así, hai alguén que nos está seguindo agora mesmo que non coñecera a Rocío por Twitter, quitando a súas irmáns, evidentemente, que a coñecera unha casa, pero outra persoa non coñece a Rocío por Twitter porque... Ti sempre dis que non, pero que eres super coñecida, plan, nas redes sociais e tamén, en plan, no día a día aquí compostelán. Non, hai máis xente. Aquí estou vendo, claro, xente que me conoce un día. Eu. Ves? A ver, eu creo que a min é bello. Claro, este rapaz coñeceume nun bar despois dun concerto de Nao. Moi mítico. Eu creo que a min coñéceseme ou de Twitter, sí, ou nos festis. Ou los... non sei. Ah, bueno, Alexa, ti eu coñecímonos na Porta do Avante. Na Porta do Avante é un bo sitio para coñecer xente. Sí, na praciña. Que non sei. A mí estive a falar con todo o mundo, así que é normal que ao final te acaben coñecendo. Estaba pensando. Tío, non nos coñecimos, ademais, nunha mani na que choveu cántaros no himno.
Pois eu teño esa imaxe idealizadísima. Con Cotrofe. Sí. Acórdame que vos coñecimos dous por primeira vez, ademais. Eu a Cotrofe o coñecer un poquinho antes. É que a xente que nos está vendo, que estamos de cuarentena, en plan, movémonos por redes sociais, eu sempre o digo, eu teño amigos e amigas de Twitter. É dicir, xente que non coñecía de nada, que me levaba super ben con esta xente polas redes sociais, e agora tan amigos. Sí, tal cual. O momento bonito. ¿Hay algún fanzine que te influenciara? Para o Infumable. Pois... Ou para a vida. Non, porque non sigo ningún en concreto. O sea, teño fanzines que fai a xente de moi diversos. Entón, cando empezamos Infumable, eu acabo de coñecer os fanzines por un excompa de piso, bueno, Luis Pirucha, que tamén fai bastantes cousinhas autoeditadas. Entón, ensinaram un montón de fanzines que tiña el dos 90 e así. E si que eu consumí banda deseñada de pequena, entón si que me din conta que os fanzines viñan moito do mundo da banda deseñada e lía moitas golfinhas pequena, bla, bla, bla. Entón, si miro cara atrás, tal vez, ainda que non eran fanzines, non xa era revista, igual as golfiño. Puderon xa ter algo que ver. E non sei. Tamén facíamos unha revista miñas irmás eu, de pequenas. En plan, precursores de... Chamabas? Super guai. Era unha flor. Era unha flor. Bueno, ainda teño, eh? Bueno, ti tamén se pode considerar unha cazadora de fanzines. Porque eu lembro en unha visita túa a Barna, coches dun punto a outro só para recoller fanzines, se non me engano. Eso pasou. Eso pasou e creo que estábamos na pulpada electrónica e tiñas un montón de fanzines na mochila. Ai, Dios mío, non me acordo deso. Que ti estabas anoxada preto das Ramblas, que foras todos locais ocupas, algo así. Ah, no, estás mezclando historias. Vale, vale. No, eso compartimos porque... o mesmo problema con Afra. No, eso foi cando fomos a Can Batlló, creo. Era Can Batlló. A casa. Leo chos nos tíos. Pode ser. É un caso que nos invitaches a unha cerveza, me acuerdo. Invitaches. Invitaches nos a todos. Ah, oh, sí? Sí. Buah, non era eu, eh? Sí, pasou. E ali sí que fixemos intercambio de fanzines, sí. Pero non foi moita cousa tampouco. Moita cousa, que non foi adrede, vaya, que pasou. Porque pasou. Cal é o teu proceso creativo? A hora de... Pois iso, de poñerte a escribir. Non teño, creo. O sea, teño que vir as ganas e facelo, basicamente. É dicir, non tens como o mellor... non sei, e claro, non sei como cada un fai como xente, non? Pero non tens o mellor proceso de ter varios textos, pues, unilos, desunilos, desfacelos, vas escribindo tal cual, é o que escribes, pero así... Non, depende moito. O sea, eu sí que son moi dada a escribir do tirón, pero moitas veces deixas algo incompleto e ao mellor 5 meses despois tense sentido... O sea, volve che ter sentido o rematas, por así dicilo, como non sei, eu teño moi naturalizado iso porque tamén emprego moito o de escribir como forma de canalizar emocións e sentimentos, entón non sei se pode considerarse eso proceso, creativo ou non, pero Sí, ás veces sí. O sea, eu sí que son da idea de que o de escribir as cousas que che pasan pola cabeza é como moi guai para canalizalas, non? Para liberalas, para... A veces hasta para entender as cousas. Velo no papel escrito e dís, ah, pois mira, este pensamento agora teme sentido e eu entendo por que estaba así. Non sei. Igual se me estou aí indo... A semana pasada estuvo nos directos ante a Ñañe preguntei lendo as túas obras podíamos, pois isto... descubrila ou se ela utilizaba as cousas para mostrar os seus sentimentos e todo isto. Máis ou menos deixou caer que sí, que non, que, se,
Si profundizas, puedes acabar viendo a personas que escriben. ¿Las personas que vean las dos obras están leyendo a Alma de Rocío? Yo aquí vine a pasármelo bien, no sé por qué me haces estas preguntas. Bueno, que tampoco es como... a ver, ¿cómo me explico? A ver, eu tampouco fago, por exemplo, a Afra sí que fai máis poemarios e cousas. Eu tampouco suelo facer tantas así como, por así dicilo, non edito cousas miñas, entre comillas. Ao mellor ves verbas e entendes que teño certas predileccións por cousas e sí que podes ver rasgos da miña personalidade. Pero Instagram. Pode ser que nespois de foto se vexa, o sea, que son unha morriñenta que teño unha obsesión con jardar a memoria e que voto moi habitualmente, ora, moi habitualmente, de menos, a olor de herbal guiso na guasa da jalla da miña abuela. Non sei. Non sei se estou divagando moi. Hai outra cosa que caracteriza moito, que es una defensora férrea de cesures. Obviamente. Son de cesures. Tenemos que defender cesures. En contra de Pablo de Vázquez, estamos ahí numerosos. Es que una característica tuya también es que es una Wikipedia de cesures. Es decir, puedes estar dando datos de cesures por minuto. Paz, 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 paz. No, joder. Interesa mucho. Sí, sí, sí. Por eso nos independizamos en 1925. No sé si os demás que está pasando, pero yo escoito a veces un poco mal. Vale, aquí dime que escoitan bien, pero que ven mal. No sé si cambia. Sí, ahora escoito te ven, pero ves un poquito mal. Bueno, mientras escoite. Se no cambio, ¿eh? No, está bien. ¿Filloas o orellas? Por fin esta pregunta. ¡Orellas! Non entendo por que xente filloas. O sea, pues, gustan moi filloas. Pero... Outro día nen quise gañou as filloas, pero arrasou, pero por completo. Eu é algo que non... O sea, encantan meus filloas. É máis son do meu pai. Pero a ver, as orellas fanse menos porque levan moitísimo traballo. Entón, son máis especiais, porque as faz no entroido. Pero as orellas ou as filloas faz máis a miúdo. Orellas. Enchen máis. Orellas. Vale, certo. A duda, Alexa, que dís, as orellas... No, orellas, fillos. Fillos, en cesures, son doces. En Rianxo tamén. Non é por nada, Rocío, pero aquí todo o mundo está poñendo fillos, eh? Bueno, miña irmá está poñendo orellas, que estou lendo eu aquí. Porque tu irmá, claramente, lle mandaste un WhatsApp antes. Mentira, o puxo fillos. ¿Qué estás haciendo ti na cuarentena para levar a mellor posible? Quixen ir demotivados os primeiros días. E dixen, ai, vou facer deporte cos meus compañeros de piso. Eles siguen, eu xa, non? Pero estou facendo a cama todos os días, menos tres, que vaguei un pouco. E... Que máis estou facendo? Queixarme moito, pero eso xa o facía habitualmente. Ver series. Ler un libro de Springsteen que me está levando a vida, non sei por qué. E descargarme moitas cousas das que está publicando a xente por internet. Ah, vale. Maravillosas. Non, joa, non está defendido ilegalmente. Isto queda grabado, Rocío. estás escribindo. Dache para escribir. Escribí un pouquiño, pero apuntei xa dúas ou tres frases de ventá, das que estou indo polo barrio a xente dicir polas ventás. Claro, é que ao ver verbas da xente, coa xente metida na casa, poucas verbas podes puñer a orella. Non o teño compañeiros de piso, Un volume especial. Sí, deberíamos.
De feito, xa, coas tonterías que digo eu ao largo do día, xa daba por 50, non te crees. É que estades comendo? Porque claro, sigues no rollo este de ser vegetariana e renunciar ao churrasco. Sí. Pero eu alimentome ben, a ver. Que bueno, lle metes ao bandullo? Que? Que lle metes ao bandullo? Pois non sei que estou comendo estes días. Fun hoxe a comprar chícharos. Quero fazer chícharos, teño ganas de chícharos. Mm. Pero non sei, moito queixo, peco moito co queixo. Claro, porque os vegetarianos podedes, ou supoño que o goberno vos dará algún algo especial para sair máis veces ao súper para comprar cousas vegetais e tal que, pues, que se acaban antes ou que se empudrecen, non? É dicir, eu, por exemplo, fago unha compra grande e queda aí, pero para semanas. Pero claro, os que son vegetarianos teñen comer vegetais todo o tempo, tedes a mellor excusa, non? Carlos, sabes que existen os conxelados, verdad? Potes de conservas vegetais, as legumes... Cantas veces haites dende que comezou a cuarentena? Bastante poucas. Non sei, algún día que tuve que ir ao súper ou a tirar a basura. Tres veces, ao mellor. Hoxe tuve que ir ao súper, de feito. Pero non sei. Solo come aceitunas e queixo. Grazas, supoño que será unha compañeira de piso. Grazas por desvelarnos a realidade do que está comendo. Podes nos poñer se si é verdade que se hizo tres veces? Si é verdade? Si saiu tres veces ou? Ah, bo. Non te descans, non? No, a ver, no. Non íamos tampouco esclavizar a un pobre campo a sair da casa, A xente que fez eso, mal. Sí, totalmente. Que vai ser o primeiro que facas en canto o Pedro Sánchez diga, veña, todos pa al carré? Supoño que celebrar o cumpleanos que me vai pillar aquí. No, probablemente o primeiro vai ser, teño ganas de coller un cartucho nas mans, que están florecendo ahora como é primavera, e non podo, pero por aquí non hai. Entón, ir á casa, ver as jatas, logo as miñas irmáns e meus pais e tal, ir á leira a coller un cartucho, e cheiralo, e dicir, ah, cartuchos, e ir ver os meus avos. Bueno, din por aquí estar con Alexa. Tamén. Pero a ti teño che aquí en Santiago, entón terei que baixar ese sures antes. Pois nada, moitísimas grazas por, bueno, as dúas, por participar nos directos. Dar, bueno, traer a Infumable ao Instagram galego. Nada, que a xente que vos que estuvo vendo directo non sabía que era Infumable, pois que se poña a buscar información sobre Infumable para poder mandar cousas, se sinte inspirada e colaborar con vos. Vou dicir unha cousa antes, que está dicindo miña irmán por aquí que meu pai está indignado. Podes explicarme por qué? Que dices? Estamos agora mesmo nunha conversa familiar coa familia de Rocío. Falei mal de Rianxo en algún momento, porque para que meu pai se cabre. Vas vir á casa de verdade. Oh, home, non. Nada, igual, xa continua a conversa con esta xente despois. pois nada, iso, agradecervos un millón as dúas que vos prestarades para o directo este. E iso, que haxa moitos Infumables daqui en moitos anos. Que a cuarentena pode ser o mellor posible, e que por fin todos podamos volver a casa, que creo que todos morremos de ganas por ir. Sí, moitas ganas. Gracias a ti, porque estás nos amenizando moito a cuarentena con estes directos. Pues nada, tamén agradezo a toda a xentiña que nos estivo seguindo hoxe, que viva a Afra, que está vendo a Rocío. Hoxe a 8:30, con un sobriñán, se o directo non falla, e así hasta que dura a cuarentena. Pues nada, un vistazo enorme. Vémonos canto antes. Chao.